Ola, chámome Belén Caseiro, son traballadora da Unidade de Cuidados Intensivos do ULA, do Hospital Universitario Lucus Augusti de Lugo. E, bueno, vou vos a mostrar un vídeo que elaboramos entre eu e os meus compañeiros de unidade, bueno, con un obxectivo principal, que é destaparvos unha sonrisa. Que, bueno, está claro que ante as adversidades que nos vai presentando a vida, aunque coste moitas veces, pois, bueno, con un sonriso, pois, lévanse moito mellor. Bueno, o vídeo, pois, é unha versión, bueno, o que é a música, é unha versión do famoso Resistiré, que nos lle puxemos o noso título, o meu título, que é Sonreiré. E, bueno, pois vades poder ver que a letra, pois, é un recalco do que estamos vivindo, é un recalco do que vivimos nunha unidade de cuidados intensivos e, bueno, despois o que é as imáxenes, pois vades ver imáxenes reales do día a día da unidade e vades ver imáxenes que son así xa o paripé, que, bueno, unha representación do que a letra nos vai contando. Na unidade traballamos muchísima xente e, bueno, físicamente non saímos todos, pero, bueno, vai en nombre da UCI ULA e todos vamos implicados e representados neste maravilloso vídeo no que, xa vos digo, mostramos médicos, enfermeiras, celadores, TCAEs, limpiadoras. Falta o administrativo, que non a din pillado, non me coincidiu, pero, bueno, esos son o gran equipo que formamos a UCI ULA e do que eu personalmente estou tan orgullosa. Cuando solo yo pueda salir, cuando me enfunde mi pijama y la sociedad salga a aplaudir, cuando se nos caiga la cabeza, cuando se nos duerman los dos pies, cuando de repente venza el sueño y veamos el mundo al revés. Sonreiré, erguida frente a todo, te cuidaré para que todo esto salga bien, y aunque los virus de la vida soplen fuerte, soy un ciula que se une para mantenerse en pie. Sonreiré para seguir luchando, soportaré los turnos y jamás me rendiré, y aunque la UCI se me llene de pacientes, sonreiré, sonreiré. Cuando el mundo pierda la esperanza, cuando la fatiga vaya más, cuando vista el buzo y esas calzas y el Epinor recuerde a Blas, cuando me amenace la locura, cuando el miedo empiece a ser mi cruz, cuando el compañero se derrumbe, a su lado siempre estarás tú. Sonreiré, erguida frente a todo, te cuidaré para que todo esto salga bien, y aunque los virus de la vida soplen fuerte, soy UCI ULA que se une para mantenerse en pie. Sonreiré para seguir luchando. Soportaré los turnos y jamás me rendiré. Y aunque la UCI se me llene de pacientes, sonreiré, sonreiré. Este foi o gran resultado que tanto está gustando e que tantas sonrisas está sacando e, bueno, e algunha lágrima, porque, bueno, estamos moi sensibles. Esta situación tennos a todos aí cos nervios e coa sensibilidade a flor de piel, pero, bueno, obxectivo cumplido, que era que a todo o mundo lle gustara e que, bueno, transmitirvos unha sonrisa a todos. Tamén me gustaría agradecervos a población en general o esforzo que estades facendo e o ben que estamos facendo na provincia de Lugo, en concreto, que, bueno, en algo estamos sendo líderes e é que somos os menos afectados a nivel nacional, cousa que o persoal sanitario, persoal de policía, guardia civiles, todo o mundo, que non só os sanitarios estamos traballando ahora a pé de cañón aí, vos agradecemos un montón. Non é fácil, pero cada día un día menos, queda menos, e, bueno, eu cando non vou traballar quedome na casa e espero que vos o fagades tamén.